Eu creo que esta designación dende arriba, digitalmente, por parte do presidente do Partido Popular de Galiza, un conselleiro da Xunta como alcalde da cidade, é un episodio máis do esperpento, ¿no?, en que se convertiu este proceso de corrupción no Concello, no Grupo Municipal de Goberno do PP, no Concello da Capital de Galiza. E concretamente o esperpento do repertorio do esperpento valle-inclanesco sería Tirano Banderas. Eu coido que debemos ter en conta o seguinte. Primeiro, os concellos son formalmente tratados de excelentísimos as corporacións municipales, mentras que os alcaldes de ilustrísimo, alcalde presidente do excelentísimo. Isto indica que precisamente o concello é o pleno do concello, a corporación municipal. Quen están legitimados para gobernar son aqueles que foron votados polos cidadáns. Dos 13 sobre 25 candidatos do Partido Popular que foron votados polos cidadáns, neste momento hai 7 que están condenados por corrupción. E hai varios máis, non sei se son 3 ou 4, que están imputados seriamente. É algún que non está imputado, algunha que dimitiu. Por lo tanto, atopámonos con que non existe grupo de goberno do Partido Popular no Concello de Santiago que esteña legitimado polos electores. Por encima, era Vox Populi, pero parece que o señor Núñez e os altos jerarcas do PP de Galicia eran os únicos que non o sabían, era Vox Populi ante as eleccións que o señor Conde Roa corría todo o risco de convertirse por sentencia firme en delincuente fiscal. E así foi. Ainda así, pois foi elexido alcalde. Unha vez que foi convicto de delito fiscal, foi sustituído por outra persona, o señor Currás, que a súa vez está imputado. E agora, nesta situación, pois, en lugar de proceder, como é lógico, a abrir as portas para que se cree por parte da corporación no seu conxunto, para empezar por os grupos da oposición que non están en principio imputados ningún dos seus membros, pois unha fórmula de solución, por exemplo, pois unha comisión xestora, algunha situación transitoria para o período que resta hasta as próximas eleccións municipais, o que se fai como no franquismo. Dende arriba, escóllese a un concelleiro, mellor dito, un candidato que iba pechando a lista como reclamo electoral, porque era a función do señor Hernández, coido que se chama, concelleiro de todas estas cousas, de obras públicas, medio ambiente e demais, e digitalmente dicirle, tú te convertes en alcalde, e además dicir que hai gobernabilidade. Bueno, insisto, isto é un esperpento de Tirano Banderas, é un insulto á cidadanía, é unha violación flagrante da máis elemental ética, xa non digo democrática, senón de respecto aos procesos electorais, a democracia representativa, e, polo tanto, é un golpe de man para non sei o que, porque se pensan que os cidadáns van tragar todo isto, o único que van a aplazar uns meses o castigo que merecen e que recibirán sin dúbida ninguna, estou confiado porque os cidadáns non son imbéciles, os únicos imbéciles e escuros son os que fan estas cousas, empezando por o señor Núñez e o señor Hernández, que se presta a esta cousa. Claro que tamén ten precedentes cando era membro da Deputación Provincial de Pontevedra, por exemplo, de asinar finiquitos de obras públicas sin siquiera estar aceptadas en algúns casos. Por lo tanto, xa sabemos de que vai a historia. Non sei se haberá un terceiro caso de alcalde que siga os pasos e o camiño dos dous anteriores durante a mesma legislatura. ¿Alguna cosa más? Gracias.